días, non somos Uxía e Zoe. E este é o noso traballo de por que a auga é salgada. Para iso imos precisar unha cupiteira para facer hielos, colorante alimenticio, unha culler, un vaso pequeniño, un recipiente, film transparente e sal. O obxectivo deste experimento é saber por que a auga do mar é salgada. Primeiro rechearemos un pequeno vaso con 100 ml e porémolo no medio do noso recipiente. Agora quentaremos 500 ml no microondas. Agora imos verter 4 culleradas de sal no vaso con 500 ml. Agora botaremos unha cullerada de colorante e remexeremos todo. Agora vamos facer cubitos de xeo para pôr en riba do papel film. Agora imos verter a auga de 500 ml no recipiente, sen manchar o que está por dentro do vaso. E a continuación imos pôr o papel film. Agora imos observar como a auga vai se evaporando no recipiente e sobre o plástico cerca do xeo, sobre por aquí, vaise condensar. Agora agardaremos 30 minutos a ver que pasa. Pasada media hora podemos ver que non toda a auga quente evaporouse, porque xa que non ten aire non se pode evaporar. O vaso central é de auga doce e non ten cor. Adeus.